Ola, son Andrea de Amalgama Cosmética Artesá Galega e hoxe vamos facer unha das recetas que veñen no libro de Limpeza Creativa de Catro Ventos, que é un libro que recomenda receitas moi interesantes para cuidado da casa, pero tamén do noso corpo. E neste caso vamos facer o dentífrico en crema. Se queredes, pois, vamos pa casa e facemos o dentífrico. Pois xa estamos aquí, vades ver que é moi sinxelo. Eu o que vou facer é 4 veces as cantidades que veñen no libro, porque, bueno, para regalar algún boteciño desta pasta que saia aquí. Vamos usar arxila branca, caolín, neste caso de consumo interno, atopadela en calquera herboristería, bicarbonato, no supermercado ou herboristería tamén, sal de mesa, se é unha sal do Himalaya ou unha sal sen refinar, moitísimo mellor, eu teño neste botiño, glicerina, podedela botar ou non, como que irades, isto é para dar un toque doce, entón, se non botades glicerina e queredes manter ese toque doce, pois na parte de auga, que nos vamos meter zume de algas, que teño que traelo, que está na neveira, vos podes facer infusións pois con caléndula, con salvia, con menta, o que di no libro, e meter stevia, e así dades o toque doce. E logo, principios activos, que xunto co zumo e coa infusión, van ser os aceites esenciais. No noso caso, canela, árbore de té e mandarina. Son antisépticos, antibacterianos e refrescantes, como é a mandarina. Podedes meter menta piperita ou o que se vos antolle. Hai quen vive como a Dios aquí, Mira, mira. E pali máis. A lengua pode vos axudar a pescar os grumos, vale?